Ola, bos días. Estamos aquí, como publicamos, pois para facer o sorteo dos 2 ordenadores a todos estes rapaces que participaron no programa que fixemos de heroínas e héroes. Eu, como Concelleira de Xuventude, ante todo, pois quero agradecer a estes rapaces a súa implicación neste momento no que pois é moi importante pois incidir moitísimo nestas cousas que hai que facer para manter a distancia, para usar a mascarilla, para por esta enfermedade tan grave que estamos sufrindo, non? Entón, nos quixemos facer esta campaña para sensibilizar un pouquiño a nosa xuventude, pero tamén aos maiores. Entón, quero agradecerlle estes vídeos promocionais que estuvimos estes días observando, onde os nenos se implican porque queren coidarse eles para protexer pois uns as súas aboas, outros aos seus pais, outros aos seus irmáns. Isto é o que hai que facer nestes momentos. Nos, dentro do Concello, pedimos que, por favor, atendades esas solicitudes que fixeron estes nenos durante estes días, que, por favor, cumplamos esas normas, porque isto é un traballo de equipo, é un traballo de todos, e xuntos vamos a sair todos. Entonces, ante todo, moitas gracias polos vosos vídeos e pola vosa participación. E nada máis, eu vou dar paso xa a Sonia, técnica de xuventude, e máis a Patri, que é administrativa do Concello, que vai a levantar acta deste sorteo, e moitísima sorte a todos, vale? Gracias. Bueno, bos días a todos e a todas. Empezamos co sorteo, entonces, como en todo o procedimento vai a ser o seguinte. Esta é a caixa que vamos a utilizar para introducir todas as papeletas das persoas que participaron, e a partir de aquí se irán quitando. En un principio se van a quitar 2 que van a ser as papeletas premiadas, e a maiores se contempla nas bases 5 máis por si algunha das persoas que resulta entre as dúas primeiras pois non reúne os requisitos que estaban especificados nas bases. Polo tanto, serán en total 7 as papeletas que retiremos. As vamos a ir introducindo por orden de inscripción e vedes que non hai nada. Entonces, comenzamos. Patri, por favor, me vas dicindo. Duarte Raña. Judith Duarte Raña. Noa Iglesias Conde. Noa Iglesias Conde. Alexia Bouzón Gil. Alexia Bouzón Gil. Marcos Bouzón Gil. Marcos Bouzón Gil. Iria Garrido Escudero. Iria Garrido Escudero. Lucía Cima Orge. Lucía Cima Orge. Manuel del Río Lago. Manuel del Río Lago. Santiago Aguirre Gómez. Santiago Aguirre Gómez. Borja Martínez Ocampo. Borja Martínez Ocampo. Unai Parada Fariña. Unai Parada Fariña. Noé Parada Fariña. Noé Parada Fariña. No, é porque non teñemos acento. Cid Garrido Escudero. Cid Garrido Escudero. Antón Garrido Escudero. Antón Garrido Escudero. Marina Portela Vidal. Marina Portela Vidal. María del Mar Ruiz Ramírez. María del Mar Ruiz Ramírez. Elola José Álvarez Arza. Vale,
Neste caso, esta familia foi avisada de que solamente podía presentar unha inscripción por persona. Polo tanto, eles o que fixeron foi gravar o seu vídeo como dous irmáns que están conversando, mantendo un diálogo sobre por que utilizar a máscara e por que debe de facerse para evitar posibles riscos ante esta pandemia. Entonces, van a participar solamente, vamos a meter unha urna, para que solamente participen como unha inscripción, ¿vale? Entonces, introducimos o de, por exemplo, José Álvarez Zarza, e si lles toca, pues xa se teñen que repartir ese ordenador. Non hai nada aquí tampouco. Este se retira. O movemos. A ver si isto parece. Vale. E sen máis, pasamos a sacar os dous primeiros premios. Saco eu? Manuel del Río Lago. Ponlle unha anotación aí, Patri. María del Mar Ruiz Ramírez. Estas serían as dúas persoas que quedan en primeiro e segundo lugar. Como acabamos de decir, se sortean 2 ordenadores portátiles, pero igualmente, para ver se cumplen os requisitos, que eran estar empadronados no Concello de Soutomaior ou estar matriculados en algunha das escolas municipais, en este caso de teatro, de escola de debuxo e pintura ou de bailes latinos ou danza do ventre, pois podrían participar. Se comprobarán estes datos agora unha vez que se acabe o sorteo, e igualmente vamos a quitar 5 máis para que queden en reserva por se acaso hai algunha renuncia ou algunha destas persoas non cumple os requisitos. Ai, o volvín a doblar. Vale. Judith Duarte Raña. Santiago Aguirre Gómez. Unai Parada Fariña. O volvín a doblar. Borja Martínez Ocampo. Vale. Y último, de reserva, última, Lucía Cima Orge. Listo. Bueno, sen máis, comunicarvos que, este vídeo se verá completo a partir de mañán, mércores 23 de decembro, a partir das 12. En ese momento tamén se lles comunicará a todos os participantes que previamente que haberá un pequeno acto en donde se entregarán as máscaras que levamos a miña compañera Patricia e eu, e que levaba tamén Noelia, que son as máscaras da campaña. Se lles entregará a todos os participantes, a todas as persoas que participaron, son coa súa identificación de heroínas e heróis con máscara. E a maiores, pois mañán en ese acto que se fará no multiusos de Arcade ás 12 da mañán, se fará entrega pois das máscaras e tamén dos 2 ordenadores premiados, previa comprobación de todos os datos. E este acto será moi reducido e ao que acudirán solamente as persoas que en total participaron 17 persoas, e estas serán as persoas que se convoquen para ese acto e se manterán as distancias de seguridade e se fará con todo o protocolo a seguir COVID.
Sen máis, pois nada, Patricia vai a continuar para pechar a acta e unha vez que este asinaremos e mañán, como vos acabo de decir, a partir das 12 estará colgado nas redes sociais e tamén en TV Soutomaior, onde poderedes ver o transcurso deste acto de sorteo. Moitas grazas a todos e a todas.